Boas tardes. Veñovos a contar un pouco a experiencia que levamos a cabo durante o curso escolar 2022-2023 no cole de Outes. Outes é un cole rural, de liña 2, situada na comarca de Noia, e temos actualmente 12 aulas de educación primaria e 5 aulas de educación infantil, que son aulas mixtas. No noso centro temos un total de 262 nenos a día de hoxe, pero bueno, vai variando bastante, como está pasando na maioría de centros. Este proxecto que levamos a cabo no curso 2022-2023 nace, o PDI, nace da necesidade de dar voz á infancia, porque veíñamos de escoitar no Consello da Infancia, que é un órgano que temos de goberno na nosa escola, no que hai representantes de todas as aulas, dende infantil a primaria. Viñamos escoitando constantes peticións, inquedanzas e propostas para o tempo de lecer e para os espacios de patio. Sabíamos que era unha necesidade moi grande dos nenos e que lle tiñamos que dar saída. Por outro lado, tamén temos no noso centro unha comisión de espacios na que o integran pois mestres, AMPA, pais e nais, e tamén o Concello, e houve un bonito ofrecemento por parte dun pai da nosa escola que foi axudarnos co proceso de renaturalización do patio. El era experto en permacultura e ese curso escolar non traballaba e empezou a axudarnos con este proceso de transformación. E así é como nace o proxecto documental integrado Oute Soñando o Patio. Nun primeiro momento, Julio e David se lle uniu un amigo a Julio, que é papá da escola. Os dous son uns apaixonados non só da permacultura, da natureza e dos recursos naturais. Deron unhas charlas informativas e motivacionais na nosa biblioteca, que recén estábamos estrenando. Falaron de aspectos que podían ter no patio os nenos e as nenas, e entre eles falaron da importancia das plantas, as árbores e a auga como xeradoras de vida. Os nenos saíron daqui con moitísima ilusión e moitas ganas de seguir investigando, non? Xa nas aulas, o equipo de patios, que pertence ao equipo de convivencia, lles demos un plano de aula un plano do recinto escolar cos súas zonas exteriores a cada aula. Aportamos documentación bibliográfica dende o equipo de biblioteca e o equipo de patios. Con todo isto, os nenos empezaron a investigar. Sí que fixeron un traballo de campo, os nenos son os mellores conocedores do espacio do patio, pero sí que é verdad que non o coñecen de pararse a sentarse a observar o patio. Coñecen os sitios para xogar, os sitios que lles gustan, pero aí saíron a facer un traballo de campo, observaron por onde saía o sol, por onde se pon, cales son as zonas máis húmedas do patio, a amplitude dos espacios, situando así nun plano aqueles aspectos máis importantes e o que soñaban ter no patio. Con todo isto, sale un plano do espacio exterior por aula. E así é como situaron elementos como desde un galiñeiro, unha tirolina, pois unha cabana no árbore e unha horta. Salen propostas que vemos que poderían ter cabida perfectamente e que son francamente interesantes, porque parten das súas necesidades. Con todos estes deseños do patio, fixemos unha pequena exposición que foi visitada por todos os nenos e as nenas do cole cos seus titores. E aquí volven a analizar de novo os diferentes planos que hai, porque ao mellor a aula de segundo B situou no espacio algo que a nós nos parece moi interesante. Con toda esta información, volven ás aulas e fan pequenos cambios. Entón, con estas propostas que levan das aulas, o que se fai é, de novo, os representantes do Consello da Infancia se reúnen todos nun consello que foi moi longo, con un longo debate, e eles levan as propostas da súa aula, dos espacios do patio. E aquí, cando salen 17 espacios a traballar, 17, nada máis e nada menos.
Xa vos digo que foi un consello escolar, un consello de infancia moi longo, creo que durou cerca de hora e media, pero conseguiron poñerse de acordo para empezar a traballar nestes espacios de patio. E agora pensades, e como fixeron para traballar? Pois creamos comisións de traballo. Como eran estas comisións de traballo? Pois estas comisións de traballo se organizaron en función dos intereses dos nenos. Creamos un documento colaborativo e o que fixemos foi que cada neno, ou según o interés que tivera, se fose anotando esa comisión. É dicir, un neno que lle encante a vida da charca, pois se anotouse na comisión de estanque. Outro neno que lle encanta o tema pois da zona de investigación e natureza, pois se anotou a esa comisión. Os de tirolina, que son, pois anotaron a ela. E así é como nacen as comisións con alumnado de 3 a 12 anos en grupos mixtos, é dicir, tiñamos unha comisión de circuito de perdón, de circuito de bicis, por exemplo, e había nenos de aula de 3, nenos das aulas de, bueno, son aulas mixtas, pero nenos de 3 anos, de 4, de 5, de 12, de 11. Cada comisión estivo titorizada por profesorado e xuntos volveron a sair a fora. E vos diredes, pero como organizáchedes isto no tempo e nos espacios? Pois isto durou aproximadamente, a etapa de traballo de comisións, durou aproximadamente 2 meses no tempo e se lles avisaba aos nenos o día anterior de que iba a haber traballo por comisións, o poñíamos tamén na entrada cando veñan do bus escolar e entrando na escola, e decidíamos que ese día había comisións, entón, eles xa sabían a donde se tiñan que dirixir. O noso cole, ese día, estábamos traballando por comisións, nas 2 primeiras horas ou nas 3 primeiras sesións. Entón, había nenos que tiñan que subir á aula de inglés, había nenos que baixaban á aula de infantil, e aí estaban traballando nunha comisión de augas, outra a comisión de horta e invernadoiro, noutra a comisión de cabana de árbore, e así foi como organizamos. Xeralmente nos reuníamos aproximadamente neses tempos pois, sobre 2 veces semanales ou unha vez semanal. E diredes, e entón aí non dabades música ni inglés, non, era traballo de proxecto documental integrado e era o traballo que tocaba facer. Pero non por eso menos importante, porque traballamos pois, desde ciencias, medicións matemáticas, pois, todo tipo de aprendizaxes, toma de decisións. Con todo este traballo que fixeron os nenos, volveron a saír cos seus profestitores, organizaron un traballo de campo, saíron a medir, saíron a observar, saíron a situar, e así foi como se fixo tamén un orzamento estimado por zona, non? Vos poñer un vídeo que así podedes ver o traballo de comisións. O presentamos para un reto que había de polos creativos, que é un programa que temos aquí en Galicia, e que nos deron un premio por el. E foi unha gozada ver aos nenos o ben que explicaron o seu proxecto, porque era seu. No noso cole temos unha zona de taller no que os nenos serran, clavan puntas, utilizan a silicona. A veces hai algún accidente, pois poden cortar un pouco o dedo, non pasa nada, quero dicir, sempre intentamos que sexa seguro, pero utilizamos os materiais. Paralelamente, o alumnado de sexto ofreceuse a facer unha maqueta de todas as zonas comuns do espacio e
o resto das comisións fomos colocando pequenos elementos do espacio que nos tocaba a nos deseñar. O traballo por comisións de nenos de 3 a 12 anos foi maravilloso ver o traballo, bueno, internivel que fixeron. Como os pequenos aportaban, os maiores axudaban os pequenos. Fantástico. Repetimos o curso seguinte. A comisión no que nun primeiro momento querían un galiñeiro, dose conta que pola Lei de Protección Animal non podía facer un galiñeiro e decidiron que facer casas de animais nas que pudesen escapar libremente os bichos e que non. En Bernadoiro non foron fácil, non iba a construir un invernadoiro, construíron unha cúpula geodésicas. E aí, como a maqueta grande, que foi o alumnado de sexto, foi, bueno, medrando, non? Vos podedes ver a cantidad de traballo que hai agora de facer unha maqueta, non? E tamén os mestres tivemos que reunirnos entre nós para resituar as cousas, porque este é un traballo de coordinación moi grande. Porque se o bosque vai aquí que pode ir, digo, houve moito traballo de xuntarnos varias comisións a traballar. Optamos pola sostenibilidade. De feito, este ano nos presentamos a un concurso do Ministerio e gañamos un premio de 7.500 euros para o partido. Son os materiales que utilizamos de todos os creativos, un pouco para justificar ese traballo. Como vos decía, o alumnado de sexto diseñou unha maqueta dos edificios principales e nós a escala, os diferentes comisións, fomos situando aqueles pequenos espacios que nos íbamos diseñando dentro desa maqueta. Que pasa? Que en ocasión se nos quedaba moi pequena e tivemos que ampliar. Entonces o que fixeron a maioría das comisións foi unha maqueta ampliada de esa zona. Cada comisión realizou un documento colaborativo explicando o proceso de creación da súa zona e con todo se editouse un dossier que se nos quedou en el coche. Pero despois vos lo enseñaremos porque é moi interesante. Aí está registrado todo o proceso e está documentado todo o proceso de, pois eso, do deseño dos espacios, non? Que sí, o produto é importante, pero o deseño cos nenos é moito máis importante. Neste dossier se ve o proceso e tamén se ven os planos que fixeron inicialmente. Bueno, teño o cronograma do PI, pero como non me vai dar tempo a explicalo, isto empezou en xaneiro e acabamos en xuño. Eso non quere dicir que non sigamos co proxecto, que queda todo por facer. Como produtos finais, a maqueta e o dossier. Paralelamente a todo este proceso, para que os nenos viran, empezaran a ver que estábamos facendo cousas, empezamos a cumplir soños. Fomos á praia de Broña, que é a praia que temos máis cercana no noso concello, e fomos á contorna próxima, que era momento de poda, a recoller madeira. E con esta madeira empezamos a diseñar un bancal perimetral por todo o recinto da escola,
e tamén estivemos triturando residuos nunha zona do patio aislada para que os nenos non puideran acceder, evidentemente, para acolchar os bancais, apostando, como sempre, pola sostenibilidade. Ademais, o Concello estaba facendo obras e tiña unha pala escavadora e vos foi falta? Claro que nos foi falta, sempre nos fai falta. Aportaron dos cerdeiras e castiñeiros e xunto co alumnado empezamos a ese proceso de renaturalización do patio. Cando a pala meteu a primeira palada, un cable así de gordo da luz, que creemos que nutría unha bomba que había no río. Bueno, estas cousas que pasan e que, bueno, que teñen solución. Por sorte non rompeu e seguimos, bueno, tapamos, veu o electricista do Concello, tapamos, bueno, aquí non se pode plantar un árbore, vamos a outro lado e seguimos. É o de sempre, non temos planos, non sabemos o que hai por debaixo, un pouco, a veces é un risco, pero bueno. E aí empezamos. No noso centro eran, creo que había 1, 2, 3, 4 pistas polideportivas, aínda a pesar de ser un cole rural, non había apenas árboles, máis que uns castiñeiros e 3 plátanos noutra zona. Temos un espacio enorme con moitísimas posibilidades, pero é un patio un recinto escolar de 50 anos que non se lle fixo apenas intervención. Entón, toda esta zona que vedes aquí, na primeira imaxe, nesta, era como outra pista polideportiva. Entón, aí empezamos a cavar, empezamos a plantar árbores, pero antes tiñamos que ter traído a terra e o fixemos ao revés. Claro, cosas de novato. Na área de proxecto competencial, que foi unha hora que xurdiu ese curso escolar, a antigua, os antigos valores, o que fixemos foi que os nenos tratasen de diseñar os bancais, os de terceiro e cuarto, os bancais da horta. E estiveron investigando ese curso sobre a asociación de cultivos. E foron eles os encargados de diseñar o plano da horta e explicarlle ao resto dos compañeiros. O alumnado é o que xestiona o composteiro. No noso centro o que facemos é dar as merendas nós, por isto da igualdade de oportunidades para todos, e sempre apostamos polas merendas saudables, sempre hai peza de froita e a maiores pode haber pan ou tortas integrais ou queixo, entón tamén apostamos porque esa reducción de residuos, porque non traen os envasados, os bocadillos, xa lle damos nós todo. Entón, eles son os que xestionan todos esos residuos e os levan ao composteiro. O composteiro é o que nutre a horta, polo tanto, apostando pola economía circular de novo. Nos últimos meses de curso estivemos plantando os bancais con diferentes hortalizas e demais, e tanto o produto final do proxecto como o proceso de investigación culminou nunha exposición que se inaugurou coa visita primeiro os nenos, evidentemente, a exposición, e posteriormente abriuse á comunidade na festa do 50 aniversario. Foi unha gozada ver, bueno, os nenos observando todo montado e ver a ilusión que contaban, non, as súas familias, o traballo feito. Despois da exposición e tras finalizar o proxecto, tivemos unha reunión coa Comisión de Espacios de novo para organizar por onde empezar, porque isto sí é maravilloso, pero que non somos expertos en todo isto. Necesitamos de xente que nos asesore e que nos axude nos pasos a seguir. Temos moitas ideas, moita ilusión, pero nos falta toda esa formación. E entón, bueno, con eles empezamos a pensar nos pasos a dar e, evidentemente, era contar con profesionais que nos axudasen neste proceso. O curso pasado, démoslle un pouco de continuidade ao proxecto, porque o PDI do curso pasado foi temos raíces, temos o río Tins, que xusto vai pola beira do noso patio escolar, e a Comisión de Bosque, xunto co alumnado, plantou árboles autóctonas co proxecto, coa axuda de Renatur. E vos vou poñer un pequeno vídeo para que vexades. Os nenos e nenas do CEIP plurilingüe de Outes plantaron dúcias de árbores e arbustos no seu patio escolar. O Concello de Outes forma parte do proxecto Renatur Outes, unha iniciativa para recuperar o bosque da ribeira, controlar as especies exóticas invasoras, como as distintas especies de acacias, limpar de residuos a contorna fluvial e sensibilizar ambientalmente mediante accións de voluntariado, formativas e divulgativas. Así pretenden fomentar a participación da cidadanía en distintas sesións mentres dure o proxecto, mais non só iso, senón xerar un compromiso social que vaia máis alá da propia vida desta iniciativa.
Dentro deste proxecto, os nenos e nenas do CEI Plurilingüe de Outes participaron cunha acción de reforestación no seu patio escolar, o cal colinda co río Tins. Os escolares plantaron dúcias de freixos, ameneiros, pradairos, sabugueiros, bidueiros e herbedos. Con esta actividade non só aprenderon sobre plantación e o pasaron ben, senón que tamén contribuíron á renaturalización da contorna e á creación dun espazo máis acolledor para a biodiversidade e as próximas xeracións de nenos e nenas. Renatur Outes conta coa participación de investigadores das 3 universidades públicas, a Fundación Montescola e o Centro de Estudos Eurorrexionais Galicia, Norte de Portugal, o cal pretende plantar alrededor de 300 árbores novas e 200 arbustos ao longo do treito urbano do río Tins na Serra de Outes. Como podedes comprobar, convivimos coa incomodidade. Convivimos coa incomodidade. É algo que costa aceptar e costa estar aí, pero é necesario para poder, non? Para poder continuar co proxecto. Camións de terra en horario escolar, zonas cercadas do patio, primeiro plantamos as árbores, despois nos dimos conta que necesitábamos terra, plantamos terra, o Concello un pouco enfadado con nós, claro, agora empezamos a ver zona verde por aquí, hai moitas árbores que se plantaron aínda o ano pasado e queda moito camiño por percorrer, pero bueno, a transformación precisa desa incomodidade para poder levarse a cabo, non? Bueno, e para nós é fundamental facer partícipes as nenas e os nenos nos proceso de deseño dos espacios, de mantemento, porque afianza o sentido de pertenza, non? Que é unha necesidade inherente ao ser humano. E afrontamos co proceso que ven con moita ilusión e moitas ganas e contando cunha comunidade forte que nos axude neste proceso que está por vir, que aínda nos queda moito. E vamos facendo cousas. Fixemos construcións vivas, plantamos árbores, pero agora necesitamos, moitas ganas e moita enerxía. Moitas gracias.